¿Qué es agua? Agua. Bueno, boas tardes. Hoxe estamos en fase de prueba do sistema de vídeo acta. Entonces, bueno, non sei se o daremos feito todo de seguido sin cometer errores ou eso, e se non, pues perdonado, ¿no? Empezamos. Toni vai a gravar igual e nada, probamos a ver, e no siguiente pleno xa estamos un pouco máis rodados. Bueno, sí, Toni. Boa tarde a todos. Iniciamos sesión de pleno extraordinaria urgente co seguinte motivo de convocatoria: modificación de aplicacións orzamentarias para dispor de crédito suficiente para financiamento de contratos do Festival Internacional Mundo Celta, subida de retribucións do personal e incremento de tarifas do servicio de abastecemento de agua potable. O primeiro punto dentro dos asuntos da convocatoria, o primeiro punto dentro da parte resolutiva, é a declaración de urxencia da sesión. Ben, aquí hai dúas cousas a ter en conta no que é a urxencia da sesión. Por un lado, está xustificada porque temos que dispoñer dos créditos necesarios para o financiamento de distintos contratos para a celebración do Festival do Mundo Celta, e para iso é necesario a tramitación do expediente incluído no punto seguinte da orde do día. E por outro lado, isto queríamos levar a pleno ordinario, pero en pleno ordinario queren ir outros expedientes que están todavía en redacción. Entonces, esperar unha semana máis, pois, a efectos de plazos, pois para nós é importante, supoñendo que o Festival Internacional Mundo Celta está a entrada, por un lado, e por outro lado tamén temos a reclamación de Viacua, que é importante dotar de crédito, pois, para ter o diñeiro aí para pagar en caso de necesario. E por a miña parte nada máis. Isabel, tes a palabra. E lle quedará algo ou non? Non. Nada, vale. Bueno, pois eu discrepo cos seus argumentos na moción de urxencia, porque vostede, non me quero entrar moito, pero vou dar unhas pinceladas. Vostede en xaneiro do 2023 xa sabía que o festival era do 9 ao 16 porque así o presentaba en Fitur, o sea que tuvo tempo de sobra para saber o remanente de tesorería, que tamén alardeou tanto nos medios de comunicación, que tiña 3 millóns de euros, concretamente o ano pasado, para dotar a mesma partida. Non, a mesma non, era inferior o ano pasado. A mesma partida fixo un pleno ordinario en marzo, e eu non entendo por que agora se pospón hasta, ten que ser agora pois urgente, extraordinario urgente. Ademais que conleva que non hai ningún tipo, non houve ninguna comisión informativa para tratar estes temas. Despois, con referencia a RPT, non son nada mal pensada, pero usted sabe que estamos nun proceso de eleccións sindicales. Entonces, se le vamos propoñendo a RPT hasta desde o ano 2017, tampouco creo que pase nada pois propoñela 15 días máis, que entramos en campaña electoral e non vamos condicionar e hipotecar o Concello con este incremento, que despois xa darei os datos se prospera a esa de urgencia. Non teño máis nada que dicir. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu estou de acordo en que non vexo ausencia por ninguna parte. Non sei se vai a prosperar ou non, pero a mí sí que me gustaría debatir o punto. E a urxencia, claro, aquí hai 3 temas. Un é o Festival Celta, un festival que xa leva anunciado desde xaneiro, como dixo a señora Rego, co cual non entendo que non poidamos esperar unha semana que se convoque o pleno ordinario e o poidamos debatir en comisión. O tema de Viacua leva anunciando as reclamacións de Viacua tamén meses, tampouco sei que non podemos esperar ao pleno ordinario. Por último, o tema da subida dos salarios do 2,5%,
pois leva aprobada na lei de presupostos de decembro de 2022. Tampouco non sei por que non se pode esperar unha semana, non entendo a verdad nin as formas deste pleno nin de logo a urxencia para nada, pero de todas formas, como digo, a mí sí que me gustaría debatir o punto. Ben, Valentín, tes a palabra. Gracias, señor alcalde, boas tardes a todos. Como vostede pode entender, máis de 1 millón de euros que nos ven a pedir vostede hoxe aquí, sin unha comisión previa e sin ningún tipo de explicación, non pensará vostede que llevamos a aprobar a urxencia. Non existe urxencia. O acaban de dicir as compañeiras, e para non ser redundante neste tema, todo isto se podía facer fai xa bastante tempo. Por exemplo, os salarios que acaba de dicir a señora Franco, e ten razón, do 2,5 dende decembro. E o tema do festival, vostedes saben, e aquí lle presento, para que se vexa ben, na página oficial do festival, 20 de xaneiro do ano 23. Vostede xa dice isto, e para ser redundante, pois mire, presentando vostede coa señora que fixo o cartel, o 25 de febreiro. Eu lle pregunto onde está a urxencia. E o máis importante de todo o que teñen que saber os veciños, a 20 días dunhas eleccións. Creo que vostede non pode meter 1 millón e pico de euros a 20 días dunhas eleccións onde non se sabe o que vai a salir de aí. Por tanto, eu creo que é lógico e razonable que isto se espere, hai un pleno ordinario dentro de poucas datas, a semana que ven, ten que ser, e aí é o que parece razonable que se leve o que se teña que levar, que sea estrictamente necesario, e que o resto se deixe para a corporación que saia a partir do 28 de maio, que é o lóxico e o responsable para calquera. Saiamos nós ou saian os que sean. Vostede non pode hipotecar o futuro na legislatura desta maneira. Eu creo que non. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, eu simplemente decir que sexa o alcalde, sexa un de vostedes o alcalde, vou ser máis correcto que vostede, señor Valentín, sexa un de vostedes o alcalde, sexa eu, sexa outro candidato que se presenta, e a documentación vai ter que tela preparada con tempo suficiente, contratos e todo o necesario, como dixen antes, sobre todo contratos do Festival Internacional Mundo Celta, que non se poden facer a semana antes do festival. Como saben vostede, que non lle diga ningún, nós temos que, logo de facer un pleno, temos un período dun mes ou algo máis dun mes de publicación que hai que respetar, e a partir dese mes de publicación temos outro período tamén largo de exposición para a contratación. Logo vámonos ou acercámonos moito, en este caso acercámonos ás datas do festival, que daríamos unhas semanas antes, que é o necesario para poder contratar sin ningún problema. Eso por un lado. Por outro lado, señor Herrero, aquí non estamos falando nada de RPT, estamos falando do 2,5% establecido na Lei Xeral de Orzamentos do Estado, que hai que incrementar a retribución e seguridade social ao persoal do Concello, non? E simplemente lles estou explicando o que lles explico moitas veces, é que lles costa entrar en razonamento, que o Concello é algo vivo, o Concello é algo que está funcionando todos os días, algo que está traballando, donde se está traballando, e agora o que na nosa parte como goberno principalmente, en acordo con Secretaría, acordamos adiantar esta sesión de pleno extraordinaria para adiantar precisamente esa semana ou algo máis dunha semana que nos vai a levar hasta chegar ao pleno ordinario. En ese pleno ordinario van a ir outros documentos que se están preparando agora. Nos agora vamos a proceder a votación de urxencia, despois, se prospera a urxencia, debatiremos, se queren debatir o punto, debátano. Eu está sobre a mesa, para mí ou para o que sexa alcalde no seu momento, e, bueno, simplemente, pois, non é só o Festival Internacional Mundo Celta, é a retribución dos traballadores, que tamén ten a súa urxencia, e a dotación de diñeiro para a Viacua, se nos fai a reclamación antes, porque en calquer momento poden facer legalmente ante un xulgado. Ahora mismo estáse preparando e facendo auditoría, e, bueno,
bueno, nós temos que ter ou queremos ter aí os cartos guardados para que no momento que nos pidan a documentación podemos mostrar ese documento. Nós, eu como alcalde e vos todos como corporación, os 13, temos que defender os intereses xerais do Concello, e dentro deso entra isto, ter os cartos reservados ante un posible expediente judicial. É o que vos quero decir, nada máis. Bueno, vamos proceder logo a votación de urxencia. Votos a favor de urxencia? Votos en contra de urxencia? Abstencións? Ben, prospera a urxencia e, bueno, agora entramos xa no seguinte punto, que é o expediente número 758/2023, que é a modificación do orzamento municipal mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito. Ben, como dixen antes, este expediente tramítase principalmente para dotar as partidas orzamentarias do festival co crédito necesario para o financiamento de distintos contratos que require a celebración do mesmo. Trátase de contratos artísticos, contratos de logística, de servicios, etc. Ainda que se financia co remanente de tesorería, co aforro, por suposto, que se xestionará para acadar as mesmas ou maiores axudas económicas que nos anos anteriores das demanditas administracións públicas e tamén das entidades privadas, polo que o custo do festival non será na súa totalidade a cargo de arcas municipales. Este ano, como ven, nas partidas, Isabel, non é superior ao ano pasado, é inferior. Nos dotamos o ano anterior con 500.000 esta partida, este ano os nosos cálculos danos que é suficiente 445.000. Por outro lado, por favor, garde silencio. Por outro lado, además, neste expediente tamén se dota un importe total de 290.573,19 euros as partidas destinadas a financiamento da reclamación de aumento das tarifas do servicio de agua a domicilio, para que no caso que se teña que atender a reclamación de Viacua, dito aumento non se repercuta nos recibos das persoas usuarias. Se nós non tuéramos remanente, pois este incremento, esta reclamación, tiñámoslo que aplicar directamente nos recibos dos usuarios, un 20,9% en cada recibo. Nós tuvemos responsabilidade suficiente en todos os momentos, este diñeiro, como sabedes, o temos reservado e podemoslo aplicar aquí en esta partida. E non hai que aplicar no recibo aos veciños. Creo que desto temos que estar todos ben contentos, non? E, por outro lado, tamén se teñen que incrementar as partidas destinadas ao pago de retribucións e a seguridade social do persoal do Concello, debido ao aumento do 2,5% establecido na Lei de Orzamentos do Estado, algo obligatorio e que hai que aplicar no momento en que se considere oportuno, no pleno. E, por último, contémplanse outros pequenos investimentos. E dentro desto vai cousas que estaban pendientes de antes e que non se deron executado a finales do ano pasado, que é a reparación de beirarrúas en Espasante, que reparar o que son as aceras. É algo que nos reclaman os veciños de Espasante dende hai bastante tempo e, bueno, é unha partida para empezar a sustituir a pizarra que hai onde tropezan por outro tipo de loseta. O ano pasado, como digo, non deu tempo a iniciar, agora sí que se pode facer e é unha partida para eso. Están os cartos aí porque non o vamos facer. Por outro lado, adquisición de maquinaria para o Servicio Municipal de Mantemento. Por parte de servicios do Concello tamén nos din que hai maquinaria que é necesario sustituir, que nos ven agora a temporada e que temos que ter maquinaria nova. Logo hai que ter tamén a partida reservada para facer o pago desta maquinaria. Por outro lado, son adquisición de terreos. Este outro compromiso tamén, que en este caso é unha partida que reservamos para a compra dun terreo ao lado do cementerio de San Sebastián de Oesos, que tamén para iniciar expediente temos que ter tamén o crédito reservado para poder pagalo no seu momento. Non quere dicir, aquí fixamos unha retención de 6.000 euros, non quere dicir que sexan estes 6.000 euros o que sexa necesario para pagar ese solo, porque hai que valoralo e ten unha valoración a tasación oficial, pero, bueno, hai que ter un diñeiro guardado e o que sobre, queda en remanente, por suposto que non se perde. Por outro lado, está a redacción de proxectos, que é ter un diñeiro reservado para a redacción de proxectos cando se presentan determinadas cousas, liñas de subvencións e outros temas, que hai que pagar os ingenieros e os proxectistas
deportistas en xeral. Por outro lado, tamén desenvolver cursos de formación que contribuyan ao fomento do emprego. Nos funcionamos moi ben todo o que é o sistema de cursos de formación. Temos unha colocación en postos de traballo logo do 100% de todos os cursos que se fixeron. Agora están facendo de agricultura ecolóxica, fixéronse outros cursos que hai que se considera que hai que repetir e que é importante para o Concello e para os veciños que están en demanda de emprego. En total, o suplemento de crédito ascende a 1.014.569,19. E deixo para o final o Festival Internacional Mundo Celta. Notamos con 445.000, algo menos que o ano anterior. O ano anterior recaudamos en torno a casi 330.000 euros de distintas administracións públicas e patrocinadores privados. Este ano non sei o que reclamamos, parece, e por lo menos con algún patrocinador privado, vamos con unha cifra superior ao ano anterior. E logo no tema de barras e todo eso tan debatido aquí no pleno no ano anterior, polo tema da tasa por ocupación de metro cuadrado, tamén hai outra fórmula preparada para recaudar máis dinero polas barras. Logo, necesitamos dispoñer tamén nós de menos crédito. E, pola miña parte, nada máis, creo que faigo isto e como isto todo o que faigo con suficiente responsabilidade para que ningún alcalde, e como digo, non digo que teña que ser eu, que espero que sí, ningún alcalde teña ningún problema a hora de enfrentarse ao Concello e á alcaldía e que poida resolver os seus trámites con a dilixencia necesaria do que se trata. E por encima de todo defender os intereses xerais do Concello, que é a miña obligación, e recordolles que tamén a súa. Isabel ten a palabra. Eu vou empezar polo Festival do Mundo Celta. Pleno do 10 de febreiro de 2022. Aprobación de presupostos. Capítulo 2. Destaca o señor Muras os 100.000 euros destinados ao financiamento dunha parte dos gastos do Festival do Mundo Celta. O resto financiarase con cargo a subvencións. Pleno, primeiro o 8 de marzo e despois que non prospera, e pleno 17 de marzo. Aumento con modificación presupuestaria con remanente a tesorería 400.000, o sea, 500.000, señor Muras, o Festival do 2022. Como o presuposto foi prorrogado, o Festival conta con unha partida de 100.000 euros. Se agora lle sumamos 445.000, como pretende usted, son 545.000, non 500.000, é dicir, 45.000 máis do que decía vostede. Era para comentarle nada máis. Continuo. Se usted ten tan avanzado a adxudicación das barras, ese mecanismo, se ten tan avanzado os novos patrocinadores, como é que non se acordou de dotar a cantidade necesaria para facer todo iso? Extrañame, porque é usted moi responsable nese tipo de xestión. Ademais, eu non sei con quen fala, porque a maioría dos vecinos e os representantes, asociacións e o comercio non está a favor de que haxa un festival que dure unha semana. É máis, todos coinciden en que non pode estar cerrado un concello máis de casi 15 días na súa actividade diaria. Fainos pensar que os máis interesados en que se faiga unha semana o Festival do Mundo Celta, señor Muras, é vostede e o concelleiro de Facenda, que eu creo que incluso o propio concelleiro do Festival do Mundo Celta nin lle interesa unha semana, pero é unha opinión miña. Por outro lado, como xa dixemos antes e o dixen ao iniciar, usted presentou o cartel o 20 de xaneiro e despois presentou no Teatro 25. Cal é a urxencia a hora de dotar esa partida? E non nos bota nosotros a culpa. O sea, é a súa gestión, é o seu mandato, non é o noso. Eu estou convencida de que se vostede falara con nosotros en marzo, como fixo de outra vez que prosperou, non sería agora. Agora queremos culpar a nosotros. Estamos a unha semana, a menos dunha semana dunhas eleccións, e vostede saberá que é responsable. Se non sabe, non se preocupe, que saia quen saia, será responsable. E usted, como é tan bon gestor, non me cabe a menor dúda que, ainda que non prospere este punto, vai ser capaz de facelo. Despois,
alardeou dos 3 millóns de remanente de tesorería. Miren, se aumentamos, se quitamos do remanente de tesorería 1.014.000 que é agora, e tamén descontamos a deuda pública que ten vostede 1.900.000, xa me dirá canto nos queda a nosotros de remanente de tesorería, así a ollo, e mire, se usted ten 3 millóns de remanente de tesorería é porque non fixo as cousas, aquí mesmo vi, non fixo as aceras, non fixo non sei que, pero ten 3 millóns de pesetas, 3 millóns de euros. Moi ben, señor Muras, iso é como que ten todo e non ten nada na casa, pero moi ben. Despois, que máis lle tenía que dicir? Bueno, eu creo que hai un erro no informe de intervención, como aquí sempre despois vimos subsanar erros, eu non sei se é, bueno, importante, se non. Hai unha modificación no punto, na primeira páxina da corrección do informe. No punto 2 pon que se orzamento vixente mediante crédito extraordinario suplemento de crédito en importe de 1.015.263, cando na última páxina pon os 14.400 que é o que se trae a pleno. Non sei se é importante se non, pero bueno, que o sepan, porque como as veces vimos traemos no pleno correccións de erros, pois non sei se é importante. Despois, eu vendo o informe de estabilidade orzamentaria, pon que, claro, todo é moi bonito, porque ahora mismo están as 3 regas fiscais suspendidas, pero todos sabemos que isto non vai ser perpetuo, porque además a ONS acaba de declarar a fin da pandemia. Entonces, seguramente, as reglas fiscales nos próximos presupostos do Estado hai xa que cumplilas, é dicir, a estabilidade, a deuda pública e a regla de gasto. Señor Muras, eu non sou meia, pero todo parece indicar que usted non as vai cumplir. Entonces, con referente ao Festival do Mundo Celta, non teño máis que decir, e agora voume centrar no incremento dos salarios. Mire, no presuposto aprobado, un total de presuposto de 6.353.931,53, presuposto aprobado no ano 22, que non foi quen de facer outro no 23, a pesar de que era un corte de pega, como ben di o meu compañeiro o señor Calvín, xa supoñía daquela un 62% de incremento no personal. Un concello que ten 5.000 habitantes. Cedeira, e o puxe no exemplo nesa miña intervención o 10 de febreiro, con 6.626 habitantes, ten un presuposto dun 42%. Agora mire usted como está Cedeira, como está Ortigueira, e os veciños que vexan como está Cedeira, como está Ortigueira, moito máis importante. Esa subida supón 407.106,35. A miña pregunta para vostede é: de onde vai sacar estes 407.000 euros? O que vai supoñer un 68% de incremento para o presuposto do ano 2023. É dicir, que nos queda un 32%, veciños quedan un 32% do total do presuposto para as necesidades básicas dos veciños. Se me dirán vostedes que necesidades nos van cubrir con este presuposto. É dicir, é hipotecar o noso concello. Outra vez, señor Muras, é certo, vostede fixo a mesma política que se veu facendo hasta o 2015, continuando vostede. Tuvo un acerto, sí, expulsarme, tuvo un acerto. Con referente á partida das subvencións, porque usted pone como unha subvención para os veciños e que estarán contentos de que non teñan que pagar o incremento, mire, e que dirán os veciños que non teñen o servicio? Que dos seus impostos teñan que pagala? Iso tamén é outra, porque hai que darlle as voltas ás cousas, señor Muras. Usted, isto ben todo dado, e vaise enfadar a señora Franco, pero teño que dicilo, desde a privatización da auga, e vostede foi un nulo negociador ca empresa concesionaria e estuvo incumplindo un contrato, e agora non lle venda aos veciños que de parte do Concello vai salir unha subvención, porque se salir unha subvención non teríamos que pagar 75.000 euros de intereses de mora. E que nos vai dicir que nese procedimento judicial non van ser máis? Eu creo, señor Muras, que esta é un intento de intentar
decir yo soy bueno, a oposición é mala, e quere chantajearnos como leva facendo todos estes, xa non digo, estes 6 anos chantajeándonos que usted é bueno. Usted é un gestor nefasto e foi o peor que lle pudo pasar nestes anos ao Concello de Ortigueira. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Sí, Ana. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu quería que se debatise este punto porque eu quería poñer de manifesto a burla que me parece a min este pleno hacia todos os partidos da oposición. Traernos a 3 semanas das eleccións unha modificación de crédito con cargo remanente de 1 millón de euros, nada menos, 1 millón de euros, cun pleno extraordinario e urxente, xa non digo sin comisión, e que sin siquiera poñerse en contacto con ningún de nós para explicarnos o que viñamos a traer a pleno. A mí pareceme, honestamente, un ninguneo que penso que non merecemos. Tamén é verdade que con todo o que leva dito de nós últimamente, eu entendo que non se atreva a chamarnos, pero no pecado, señor alcalde, leva a penitencia. Na memoria, justifica a necesidade da modificación da partida do festival porque di vostede que é necesario incrementar o prestixio do festival. E vostede cree que o prestixio do festival se incrementa a base de incrementar o presuposto. Pero que o prestixio do festival non é proporcional aos cartos gastados, senón que, entre outras moitas cousas, depende da xestión feita. E xa dixemos o ano pasado que a xestión económica do festival foi desastrosa. Recórdolles que o ano pasado cederon a unha empresa a totalidade das barras de hostelería por menos de 6.000 euros e que permitiron a esa mesma empresa que vendera esas mesmas barras ao precio que quixera. Desa forma, deixamos de ingresar ao Concello máis de 80.000 euros e permitimos que esa empresa privada fose a que ingresase eses cartos. Nos denunciamos aquelo públicamente e xa dixemos daquela que era necesaria a modificación da ordenanza, como decían os técnicos municipais, non decíamos nós. En xaneiro deste ano, cando anunciou a bombo e platillo de novo un festival de 8 días, nós volvimos a decir, primeiro, que non tiña presuposto, e segundo, que non íamos permitir que se volvese a cometer o mesmo despropósito do ano pasado. Xa dixemos en xaneiro, estamos en maio, a 3 semanas das eleccións, e nos trae por urxencia unha modificación para incluir no festival 445.000 euros máis os 100.000 que están no presuposto. Como di a señora Rego, son 45.000 euros máis que o ano pasado. E o que non vexo por ninguna parte é a modificación da ordenanza. Di vostede que ten unha fórmula máxica, supoño, porque se a mesma fórmula que utilizaron o ano pasado e que lle recordo que tuveron que cancelar os pliegos de licitación porque os técnicos municipais non o permitiron e daquela foi cando se tuveron que licitar por 6.000 euros, pois a fórmula eu aconsellolles que busquen outra. Estou segura tamén de que Viacua non ten tanta urxencia, seguro que pode esperar. E tampouco sei por que as presas de pagarlle a Viacua, porque hai outros concellos nos que, como di vostede, Viacua acuda ao contencioso, pero que acuda ao contencioso non significa que ao día siguiente o xuiz lle dé a razón. Pode pasar como noutros concellos, no que o xuiz non lles deu a razón a Viacua e perderon ese contencioso. Tampouco entendo a presa. E a subida de 2,5% dos traballadores, e que esa subida foi aprobada na lei dos orzamentos en decembro do ano pasado. Donde está a urxencia? E que non a trouxe en 5 meses. Eu sei perfectamente que os traballadores non van a quedar sin cobrar ese incremento salarial, pero se realmente lle preocupara a subida do soldo dos traballadores, traería os puntos por separado e os poderíamos votar por separado, pero os trae todos xuntos, porque que a vostede o que realmente lle interesa o festival, porque vostede é o único que pode vender como a súa gran xestión, o festival. Pero, señor alcalde, por moito que vostede alardee do festival, o festival xa existía antes de que vostede fose alcalde, xa era grande antes de que vostede fose alcalde, e créame que seguirá sendo grande cando vostede deixe de ser alcalde. Non depende de vostede o festival. Non teño nada máis que decir. Moi ben, gracias, señora Franco. Señor Calvín. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, hoxe estou contento de que a oposición, ao final, faltan 20 días,
este realmente deste xeito, e non solamente fóramos nós. Estou moi de acordo co que acaba de decir a señora Franco e coa que acaba de decir a señora Rego. E se os tres estuéramos de acordo naquela moción, pois isto non estaría sucedendo, señora Franco. Chega vostede tarde. E máis, o ano pasado vostede lle deu, eso que está dicindo, lle deu para que o señor alcalde xestionara daquela maneira tan nefasta que dixo vostede en xullo aquel festival do mundo celta. Ben, estou de acordo con todo o que acaban de dicir. E máis, lle digo, non hai urxencia en ningún dos tres puntos. Todos son para nada urxentes, para nada demais. Vostede do festival, para empezar con el, xa lle dixen que aquí xa podía vostede ter feito, e máis, vostede puido tamén facer un presuposto, porque aquel presuposto que trouxera vostede aquí, que tamén, por certo, apoiar a señora Franco, dicía vostede que era unha maravilla de presuposto, 100.000 euros para o festival, e a vostede vía ben, e vostede non dixo é que fan falta 400.000 más ou 445.000 más, non, dixo 100.000 euros, e vostede aprobou aquel presuposto. Nosotros votamos en contra, por suposto, porque xa víamos non solamente no festival, sino un corta e pega, como dixo a señora Rego antes. Non nos chama para unha comisión previa, non nos dice absolutamente nada, e nos mete 1.014.000 euros para que lo traguemos con patatas, e aí está, e se nós somos malos, pero bueno, como xa o conocen os veciños, isto é, vamos a ver, ou tragades ou sodes malos, pero os veciños xa non cola eso, señor alcalde, me imagino que na calle xa lo están dicindo, eso xa non cola. En canto ao tema do 2,5% en decembro, hombre, vostede dese conta de que dende decembro hasta hoxe, imagínese o que puido facer vostede. Vostede puido facer, pois mire, no pleno ordinario, puido traer cando lle deu a gana. Non o fai, e o fai a 15 días dunhas eleccións. Pois, por suposto, tampouco vemos a urxencia, porque non era urxente para vostede, estou ca señora Franco. Todo isto ven polo festival, nada máis. O resto a vostede non lle interesa. E o de Viacua, lle vou a comentar unha cousa. Fai ben vostede facer esa previsión de gastos. Fai ben facelo porque, hombre, porque eu lle leín aquí aquel día un informe presentado por vostede onde lle dá toda a razón a Viacua. Entonces, claro, vostede xa se dá por perdedor, lóxicamente. Lóxicamente, se vostede do seu puño e letra firmou ese documento, eu o leín aquí, e é normal que vostede o faiga. E logo nos dice que ten o tema de remanente, nos falou aí de tesorería, pero que remanente? O remanente de que as promos sin cobrar, a cofradía sin cobrar, o padre sin cobrar, o fútbol sin cobrar, ninguna asociación sin cobrar. Toda a xente que se jubilou nestes 8 anos, oiga, e dice vostede, e ahora nos trae isto coa deuda que acaba de decir a señora Rego, casi 2 millóns de euros, máis este millón e pico. Señor alcalde, o que nos vai a deixar vostede, recorde o que me dixo a mí, mire, tengo aquí o dato. A 1 de junio de 2015 me deu vostede o dato, según el acta de arqueo, las existencias en cuentas bancarias por un importe total asciende a 1.487.469,43 Eso se le dejó al señor Girón, un goberno do Partido Popular, aquel que lle deixou as contas feitas un desastre. Vostede sí que vai deixar as contas feitas un desastre. Yo acaba de redactar a señora Rego, e moi ben explicado, por certo. Vostede sí que nos vai a deixar o Concello que non vai haber un desastre. Pero tamén lle vou a dicir unha cousa, e xa yo avanzo, se o Partido Popular goberna, vai a facer unha auditoría de contas, pero de verdad, non a súa, non aquela que dixe vostede a Guardia Civil a porta do Concello. Non. E vamos a facer, e vamos a ver que é o que se fixo aquí durante estes 8 anos. E vai a ir, caiga quen caiga, se vai a facer todo o tema das carpas, todo o tema que xa sabemos. Agora o que estamos escoitando por aí dos temas dos pinchos, que é a mesma empresa que tal, a que dice a señora Rego moitas veces a empresa, pero isto como se explica aos veciños? 1.014.000 euros nos trae a 15 días das eleccións. Eu pensei que vostede tiña, como dice moitas veces, nivel institucional. O que ten vostede, señor alcalde, é moita cara, eso sí. Moitas gracias. Señor Valentín, ante todo pido yo respeto. Xa respetei.
Eso é moita cara. Pidolle respeto e pidolle que garde silencio. Señor Valentín, garde silencio. Señor Valentín, garde silencio. Unha chamada de orden para o señor Valentín. Garde silencio ou non garde silencio? Garde silencio. Xa finalizou, xa lle cortei o micro. Porque xa está, xa finalizou. Garda usted silencio ou non? Gardo. Moi ben. Porque se non garda, ten que abandonar a sala. Garde silencio. Ni 15 días, ni máis, ni menos. Bueno, como lles quero decir, digo máis que nada a todos os veciños, que a oposición do Concello de Ortigueira sigue na mesma línea que seguiu sempre, durante 4 anos. Na mesma línea de poñer paus nas rodas. Paus nas rodas ao goberno, e que as cousas, canto peor vayan, máis alegran e mellor para vostedes. Iso é o que levan facendo durante 4 anos. Eu vou dicir que levo 4 anos atendendo a gobernar este Concello e 4 anos calando a boca. 4 anos non respondéndolles nin en redes sociales, nin en periódicos, nin en un sitio. E tocará o momento de que eu, en algún momento, poida decir algo, señora Franco. Eu vou dicir todo o que penso. Imagínese. Vou dicir o que a mí me parece que teño que dicir. E cando a teña que chamar a vostede, señora Franco, vou chamar. Se quere responder, responda. Se non quere responder, non responda. Pero eu vou dicir todo o que penso, absolutamente todo. Porque é o momento de dicir as cousas. Eu durante 4 anos atendín a gobernar o Concello de Ortigueira. Non lles entrei a nada a trapo de todas as cousas que decían. Cando en realidad a mí non me estaban facendo mal. A quen se estaban facendo mal e quen estaban facendo mal é os veciños e veciñas do Concello de Ortigueira. Iso é o que les quero decir a vostede. E agora vou a pasar outra vez. Temos unhas eleccións con 5 partidos. Dos 5 partidos, o digo claramente, 2 deles, 2 independentes. Pois, bueno, omito o que vou dicir porque vou decir nos plenos que é o momento de dicilo. Quizás non sexa o pleno de dicilo. Pero dos 5 partidos o que vamos a ter aquí é un tremendo problema no Concello de Ortigueira que é o mesmo que estivemos vivindo durante estes 4 anos. Pero bueno, señor Rego non ten a palabra. Sí, efectivamente, señor Rego. O festival é unha semana. Aquí hai unha representación de comercio, que é a Asociación de Comerciantes de Ortigueira, ACO, que quedou contenta do Festival Internacional Mundo Celta dunha semana do ano anterior. Durante todas esas semanas tivemos agradecementos de moita xente da boa xestión do festival, de como sale o festival e dos ingresos que deixou o festival, porque foron unha semana de ingresos. E sí, señora Franco, sí que lle aumentamos o prestixio ao Festival Internacional Mundo Celta de Ortigueira. Vostede non sabe ben de que fala, non sabe ben o que é o festival. Hai poucos días que tiveron unha reunión ca Escola de Gaitas para falar do festival, e nesa reunión, que eu sei cousas que falaron vostedes, notase que non teñen absolutamente idea do que é o festival. E se vostedes gobernan, que xa lle digo que non, o que vai pasar é que ese festival dura ni pouquinhos días, porque vostedes non teñen coñecemento ningún deso. Non se pode cambiar música, non se pode poñer ao frente do festival pois a escola, porque eles mesmos din que non son capaces para levar un festival tan grande. É dicir, que esas 4 pinceladas que deron vostedes nesa reunión, dígolle claramente que non teñen nin idea de como se xestiona o Festival Internacional de Ortigueira, ninguna idea. Idea tena o concelleiro Ángel Novás, ou Juan Cao, que leva moitos anos ao frente do festival e vai seguir mellorando, e felicitos polo traballo que fixeron durante todos estes anos. Despois, por outro lado, señor Franco, dicirlle o personal. Compárame Cedeira con Ortigueira, señora Franco non ten a palabra. Segunda, por favor, chama de orden para a señora Franco. Chama de orden para a señora Franco. Perdona, señora Rego. Señor Rego, ten unha chamada a orden. Ben, Cedeira, Ortigueira. Que ten que ver Cedeira co Concello de Ortigueira? Que ten que ver? Non ten que ver absolutamente nada. O persoal do Concello de Ortigueira, vostedes por un lado están dicindo que hai que meter máis persoal para o domicilio, non sei que, non sei canto, tal, por outro lado estánse queixando do diñeiro que nos costa o persoal do Concello. Eu vou dicir, cantas plazas novas creei dende que son alcalde neste Concello? Conteme cantas son. Os dereitos dos traballadores en canto aos incrementos de salarios e todos hai que garantizalos? Por suposto que sí. Que supón un porcentaje moi alto en Ortigueira, non supón en Cedeira, non me comparo os concellos. E por outro lado, todo o persoal que temos no Concello da axuda a domicilio e de todo temo Cedeira.
Cedeira está xestionando directamente dentro do Concello todo o que é o domicilio e todo, está facendo vostede unha comparación legal e sana ante un pleno? Non. E podo dicir máis, no Concello temos o personal que necesitamos. Se pudiéramos ter máis para darlle un bon servicio aos veciños, o teríamos. Temos o personal que necesitamos para traballar. E ainda así, claro, que en servicios sociales nos faría falta máis persoal para atender todas esas horas que di o señor Calvín, pero non temos posibilidade de contratar a máis. Vamos traballando co que temos e facémolo o mellor que podemos. Bueno, por outro lado, fálame de deuda pública. A deuda pública do Concello de Ortigueira, a deuda viva do Concello de Ortigueira son 0 euros. Iso é o que lles quero dicir a vostede e ao señor Calvín. Bueno, despois poden dicir que non se fixeron cousas co remanente. Eu digo unha cousa, vostedes saben que co remanente nós podíamos facer uso do remanente desde o mes de xullo do ano pasado. Estivemos facendo uso dese remanente en varias ocasións, porque foi cando nos saímos do plan de axuste. Antes non podíamos facer, nin podíamos facer uso do remanente. Tamén lle digo, deixe de engañar aos veciños con estas cousas, porque temos remanente. Temos remanente porque o forramos, porque non podíamos gastar e porque o temos aí. Pero, se non fora así, pois non o teríamos. Iso é o que lle quero dicir. E despois, eu sempre cumplín, nos últimos anos, todos os parámetros que di vostede de tal. E digo que a deuda pública do Concello é 0. Bueno, despois, señora Franco, como lle dixen antes, vou falar de vostede todo o que queira falar e vou falar do seu partido todo o que queira decir, porque estou no momento de campaña electoral e é o momento que eu teño que falar. Ese é o que lle... Bueno, eu respondo ya ao seu. Por favor, garden o silencio. Porque é un momento, como lle digo, durante 4 anos estuve encalado, porque teño que atender a traballar e atender a gobernar. Vostedes estuveron falando todo o que lles deu a gana, escribirono e hasta o imprimiron. Eu vou dicir agora que é o momento que é cando o teño que dicir. Iso é o que lle quero dicir. E cando quere falar con vostede, falo. Se non me quero coller o teléfono, non me quero falar na calle, non me fale. Eu non son seu irmão. Non me importa eso. Ben, despois, temos un cano administrativo de servicios en marcha, que é o que vostede pideu. Vostede pideu que se solucionase o tema das barras. En solución está, ten o señor secretario, pode vir a falar con el cando queira. Un canon administrativo de servicios donde vai salir o canon al alza no tema das barras. E vamos a deixar a tasa por ocupación de espacio público, que é o tema da artesanía, nos 0,82, porque, bueno, consideramos que a artesanía non temos beneficios da hostelería e que ires que non, pois, bueno, a nosotros interesanos que haxa, pois, artesanos. Pero o que vostede pideu está solucionado para ese festival. Ese é o que lle quero decir. Despois, no tema de Viacua, bueno, miren, señor Valentín, eu non lle dou a razón a Viacua, non lle dei nunca, quiteilla sempre. Son, como dixo o señor Rego antes, totalmente contrario a que o seu partido, no seu momento, o Partido Popular, que é o seu partido, que representa o Partido Popular de Ortigueira, aínda que vostede non o represente, os afiliados, vostede está no Partido Popular de Ortigueira, ese é o importante. Voy a decir, segunda chamada de orden, canta chamada de orden, señor Valentín? Segunda? Queda unha chamada de orden. Voy a decir, estou totalmente en contra do contrato de Viacua. Quen externalizou a agua foron vostedes. Primeira chamada a orden, o señor... Segunda chamada a orden. Segunda chamada a orden, siga outra vez. Ben, quen externalizou foron vostedes. Vostedes foron os que externalizaron, usted tamén. Usted representa tamén o Partido Popular, señor Ponce. Vostede está dentro do Grupo Partido Popular e usted ahora mismo é popular. E quen externalizou a agua no Concello de Ortigueira foi o seu grupo. Entende? Entonces vostede tamén. Ese é o que lle quero decir. A señora Franco, no seu momento, nos agora, que temos que facer? Atender as necesidades do que nos pide a empresa. A empresa quere subir as tasas. Vamos a ver se teñen dereito a subir as tasas ou non teñen dereito a subir as tasas. Contratamos unha auditoría fora de aquí para que esa empresa mire o servicio que está dando Viacua se é correcto ou non é correcto. Se nosotros lles debemos a eles ou eles nos deben a nosotros. Vamos a verlo. Mientras tanto, collemos os nosos cartiños
e metémolos aí nunha cuenta a ver se os temos que dar ou non os temos que dar. E se non os temos que dar, volven outra vez a donde estaban. Ese é o que lle quero decir. A vostedes seis, porque representan o Partido Popular, e a señora Franco no seu momento externalizou a agua no Concello de Ortigueira, igual que outras moitas cousas, porque parece ser o responsable de todo o que pasa no Concello de Ortigueira é este alcalde que leva aquí desde 2015. Vostedes votaron toda a vida e deixaron unha desfeita no Concello, totalmente unha desfeita. Quedaron existencias 1.400.000. Mire, non sei se, eu creo que non sabe. É imposible que vostede diga isto así, porque a min daría vergonza dicilo nun pleno, e menos o primeiro pleno grabado por videoacta. Diríalle que non sabe o que acaba de decir. O señor Girón, no seu momento, ese goberno, deixou 1.400.000 euros nas cuentas no banco. O señor Varela, no seu momento, deixou, creo que 1.200.000 agora en euros. E nosotros agora mesmo temos máis de 3 millóns de euros nas nosas cuentas, nos bancos. Ese é o que lle quero dicir, esa é a comparación que ten que facer. E despois virá o resto, non? Que iso é a acta, señor Valentín, acta de arqueo, última acta de arqueo, que se leerá no primeiro pleno, que o pleno de investidura, é o diñeiro que queda no banco. E o que ten que comparar vostede é 1.400.000 euros que deixou o Partido Popular en seu momento, pero deixou 500.000 euros ou 400 e pico mil encima da miña mesa, e despois toda a retaíla de facturas e a deuda que fomos pagando cando estaba ainda a señora Rego no pleno. Préstamos, facturas, reclamacións de Vodafone, reclamacións das GAE, que nos deixou? Se pasábamos de 4 millóns de euros, 4 ou 5 millóns de euros. Ese é o regalo que nos deixou o Partido Popular. Espero que vote moitos anos castigado e que non volva a gobernar no Concello de Ortigueira. Espero que sí. Ese é o que lle desexo. E tamén lle dixen sempre que vostede, alcalde, non, porque para ser alcalde faltalle o mellor. E non o ten e non sabe o que é. E despois digo outra cousa. Este é un tema que quedará sin votar. Eu vou ser perxudicado, pero o perxudicado é o Concello de Ortigueira, non é directamente o Concello, porque isto terá que volver a vir a pleno en calquer momento, antes das eleccións ou despois das eleccións, pero con o meu voto tamén van ter que contar. Ou como van a facer? Como van a sacar adiante todos os contratos de festival e todo o que hai que facer? Así? Eu creo que, ou como van a mellorar as cousas, creo que están un pouquiño equivocados en ese sentido. De todas formas, pido ter maioría absoluta para non ter que pasar por esta situación. É o que pido, porque dende logo que levo 4 anos sufrindo moito, e isto, pois, non é o momento de facer sufrir a ningún alcalde que se poña aquí. O alcalde, despois de explicar as cousas, e despois de que ven que vai en beneficio de todos os vecinos e veciñas, o normal é darlle razón, non é meterle un pau na roda e dicir que dentro de 15 días son as eleccións. Dentro de 15 días son as eleccións. E van a votar por unha persona que queira estar aquí, pero votarán polo máis responsable, e votarán por aquela persona que creen que os vai defender, que ten sentimientos, que sabe que os pode apoiar e que les pode axudar en todo o que necesiten, sexa o festival ou sexa outra cousa. E bueno, simplemente eu dixen o que tiña que decir. Isto está sobre a mesa, os contratos de festival hai que facer, o persoal hai que pagar, as aceras nas pasantainas que facer, a aportación a Viaco hai que tela, os proxectos, se nos sale mañá unha subvención hai que telos. Isto é o que quero dicir. A miña función como presidente do pleno fíxena, está claro, non? Pois se a fixen, a partir de aí vostedes son responsables do que faigan e do que queiran facer, pero Ana Franco non me poña por diante que non se lle deu solución ao tema das barras. A solución ao tema das barras a ten e pode preguntar cando queira. Se quere votar en contra, voto en contra. Eu tamén terei que votar no meu momento. Bueno, creo que temos que facer aí un cambio. Temos que facer unha votación. Non, unha votación, en caso facemos a votación deste punto, sí. Bueno, vamos a facer a votación deste punto e logo non sei se temos que facer un cambio con tema na votación de urgencia, non? Ou non? Non fai falta. Non fai falta, ben. Houve un empate, pero enténdese que resolve o alcalde co voto de calidade. Sí, exactamente. Bueno, tuvemos un empate, pero non se puxo sobre a mesa o voto de calidade do alcalde, o voto de calidade do alcalde a favor. Vale. Bueno, vamos a pasar logo a votación e nada máis. Sinto se me alterei, pero levo aguantado moito e o que hai. Eu, ante todo, respeto a todo o mundo, pero chega un momento que xa está ben, xa está ben. Bueno,
Bueno, votos a favor? Votos en contra? Moi ben, pois non prospera o punto, veciños, veciñas, aí queda, e a partir de aí somos todos responsables desta situación. Este é o goberno que temos, a corporación que temos no Concello de Ortigueira. Unha vergüenza.